Estamos no encoro das Conchas, en Bande, na provincia de Ourense, construído no ano 1949, baixo a dictadura franquista. Baixo estas augas quedan moitos vestixios romanos, quedan as augas termais das que desgraciadamente non poden disfrutar os veciños de agora. Por eso estamos hoxe aquí. Martín, que é isto? Unhas pozas, outono, xente bañándose. Onde estamos? Pois sí, Farruco, estamos aquí no concello de Bande, nunha área, nunha zona onde privilegiada, onde nacen augas quentes, a unha temperatura entre 40 e 60 grados. Hai varias pozas onde a xente se ven bañar. É un sitio ideal para estar aquí il dolce farniente, a disfrutar. Pero, para chegar a esas pozas, contame un pouco, que pasa aquí? Porque isto non está moi cuidado. É frecuente que cando vayas camiñando con mellor na lama, pois que rebales e cais. Dá pena a veces a xente maior que quere acceder cun caxato ou así e non dá chegado porque hai lama, porque hai pedras e que lle costa moito. Despois o que son as pozas tan cheas de non barro ni lodo, sino un fango que hasta incluso cheira mal, sobre todo cando baixa o nivel da auga, non? Se verde do campamento sí que realmente non hai camiño, entonces pois tens que ir medio por o barro, entre as pedras e tal. O acceso, sí, o que hasta as termas de Nacional accede se ven. Pero bueno, despois aquí na esplanada onde parcan os coches, pois é todo terra, nada que caiga unha gota, pois enseguida se fai barro, este barro pois mancha moito, e despois o que é o acceso á terma, pois é bastante complicado. Durante os meses de verán soles vir moita xente a visitar estas pozas e a bañarse nelas, claro. Pois sí, esta zona visita moita xente, ven a visitar as excavacións do campamento román que temos aquí ao lado, e despois ven aquí as pozas pois a bañarse, ven a pesca, como hai agua quente e agua fría, pois combinan esas dúas opcións de baño. Despois tamén hai a posibilidade de tomar o sol, ven moita xente en furgonetas, en tendas de campaña. Bueno, pois ante esta demanda de xente, ante esta riqueza, pero ante este desastre, que di o Concello? O Concello ten boa disposición e de vez en cuando sai na prensa pois unha nota de que imos facer, pero eu teño 34 anos e levo escoitado eso sempre. E a verdad, repito, como veces miras para outros sitios e ves que están tan ben arregladas, por que estas non poden estar? Cal sería a túa ilusión? Como querías ver isto? A miña ilusión sería pois ver isto un poquinho decentado, uns pequenos paseilliños para que a xente poida acceder a unhas pozas limpas, libres de fango, unhas duchas, unhas papeleiras, que a xente maior poida sentarse nuns bancos, estar relajado e que siga vendo pois este espacio tan cheo de árboles e de verde para poder tomar o sol. Ao mesmo tempo cunha pequena pasarela que nos comunicara aí co campamento romano, porque sempre é un recurso para ir pasear e un recurso turístico que para aquí para Bisbarra. Pois eu, a pesar das dificultades do terreo deste pedregal para poder chegar ali, eu non quero perder a ocasión de disfrutar destas aguas meiciñais, que boa falta me fan. Vamos ahora. Sí, eu non quero perder a ocasión de ver iso, Así que, señores, chegou un momento, a estas horas da noite, van ver o tipazo de Farruco, van ver as súas perniñas blancas, ademais, van ver como este home reinventou o xénero da entrevista no medio acuático. Usted non é daqui? No. Yo soy castellano, resido en Barcelona, pero bueno, estoy casado con una gallega y tiene una casita aquí al lado y bueno, pues suelo venir pues varios años. ¿Y por qué ven aquí? ¿Porque gusto o placer que eu estou disfrutando agora ou por algún problema de salud? Bueno, la verdad es que como amante de la naturaleza, en primer lugar lo descubrí esto paseando y me gustó tanto, y entonces entre los dichos del pueblo de que era curativo, que si para artrosis, cervicales, incluso para estrés y tal, pues yo decidí probar. Creo que hai unhas normas, non? Para tomar estes baños, días impares, non? Como é esa historia? Sí, días impares. Dice que son 9 días. Como a novena. Como a novena, sí. 9 ou 7. 9 ou 7, ou sempre que sean impares. De todos os xeitos, isto é moi cómodo, moi placentero, pero para chegar aquí, hai que afinar, porque eu para vir por medio de todas estas pedras... Sí, eso también es verdad. ¿Verdad? Hoy, y desde el año pasado sí está arreglada esta pequeña bajada, pero los años anteriores no estaba arreglada, era un poco arriesgado y había que ser un poco decidido para bajar hasta aquí. Pero usted non cree que isto deberían cuidar un pouquinho máis? Sí. Poñer unhos bancos... Si quero unhos baños para a xente poder ir ao baño. Claro.
conjugar la naturaleza con un mínimo de servicios, ¿no? Y adecentar un poquito esto, las entradas y todo esto. Tampoco se trata de decir, oye, aquí vamos a hacer algo, que luego haya que poner un canon de entrada o lo que sea, ¿no? No, si se pudiera adecentar esto un poquito y seguir disfrutando de la naturaleza, pues eso sería ideal. Vengo de Portugal, aquí, de propósito, tamén. Sí, é que ven todos os días. Sí, ata facer a novena que 9 das días virei todos os días. Dicía usted que onte bañouse aquí un señor de 90 anos. 97. 97. E saiu como un rapaz. Sí, Ayudando tanto non, pero... Eu que teño 65 vou sair con 23. No, pero bien, movilidad. Isabelita, con 23. Santiago Ferrer, director das excavacións Aquisquerquernis, aquí en Bande. Contanos algo desto, das excavacións. O yacimento de Aquisquerquernis pois forma parte do que sería pois a Vía Nova, vía que comunicaba pois as capitales de Braga con Astorga, pois a través pois dunhas 215 millas que viñeron aquí os militares a construir o que é a Vía Nova. Sábese ademais que o exército era o constructor en moitos casos da obra pública. O complexo arqueolóxico de Aquisquerquernis dividímolo para o seu estudio e para a investigación pois, en dúas partes esenciales. Unha que é esta na que estamos agora, que é o campamento militar, e outro o que é a mansión viaria, que estaría pois no entorno das urgencias das augas termais. Augas termais que salen, como sabedes, pois a uns 48 grados de temperatura e que foron xa aproveitadas pois, desde a época romana. Aquelas pozas de aguas termais que están lá están relacionadas tamén con este campamento. Aquí estades facendo unha restauración e unha recuperación moi importante. E daquelo non pensades nada, non está previsto nada? Si, xa fixemos pois, algo de excavación aí no que é a mansión, descubrimos un edificio que creemos que está destinado pois, a hospedaje dos viaxantes, da xente que viaxaba naquele entonces na época romana. Quédanos pois, un pouco investigar o mellor o que sería o propio centro da Burga, pero é moi complicado de excavar por culpa de que sale auga por todos os lados. Incluso por encima encontras as ruínas todas do que é o antigo pueblo do Baño, que desapareceu pois, cando se inundou isto co encoro das Conchas. Bueno, pois foi un placer, de verdad que aprendí moita historia hoxe. Pois moi ben. Agora vamos a celebrarlo, despois dunha lección tamén hai que ter un descanso. Moi ben, encantado de que estuverais aquí entonces. Querido alcalde, veño a darme un baño cheo de placer, e veño cheo de vigor, e por eso veño a atacar. Como é posible que neste paraíso haxa esta situación de desastre, de pedras e de abandono? Temos varios condicionantes para poder actuar nesta zona. Un dos condicionantes é que, bueno, esta é propiedade de Fenosa, de Unión Fenosa. Temos tamén o condicionante de que tamén para poder actuar deberíamos ter a beneplácito da Confederación Hidrográfica, xa o anticipamos, que a nosa intención era actuar. E despois, por suposto, o componente patrimonial. Nós non podemos actuar nunha zona sin ter o consentimento previo de patrimonio, e máis nunha zona na que hai vestixios romanos. É unha mágoa porque eu, disfrutando estas augas, atopeime hoxe con un catalán, con un portugués e con moitos galegos, o sea, aquí ven moita xente de fora, e isto non di nada en favor do municipio que estás representando. O Concello, dentro das súas potestades, o que foi facendo de boa maneira, pois foi de alguna forma intentando manter o lugar o máis limpo posible, que as árbores, o que é o entorno mantelo o máis limpio e natural posible, e agora na nosa inquietude, despois de ir a varias administracións, tanto autonómicas como nacionais, pois buscamos ofertar xa un anteproxecto para, de alguna forma, darlle saída e que a xente poida disfrutar dunha forma máis plena destas augas naturais. Pero eu insisto, todas esas declaracións e, ademais, todos eses propietarios, Unión Fenosa, tamén a Confederación Hidrográfica, tamén, como non, a Xunta de Galicia a través da Consellería de Industria con esa declaración das augas, pois nós o que buscamos, en definitiva, é que nos deixen impulsar todo isto. Coa esperanza de que todas estas administracións escoiten a túa voz e a túa demanda, cando crees que isto tería unha realidade? Hai un refrán que di que as cousas de Palacio din que van despacio. Intentaremos que neste caso no Palacio as cousas se aceleren. Nos queríamos que esta situación se eliminase xa. Gran parte do futuro de Bande está aquí, nestas augas.